alén de moderador, vou ser interviniente. En fin, é unha ousadía pola miña parte, ainda me coloco no medio entre Rosario Álvarez e Marcos Baño, que son dous grandes lingüistas e dúas referencias, en fin, na área, dúas referencias para mí. Eu vou falar, na realidade, en fin, é unha grande sintonía, claro, entre o que eu pensaba falar e o que foi presentado agora pola profesora Rosario Álvarez. Eu vou falar fundamentalmente de normatividade. Cando propuxen o título, até esquecín colocar a primeira parte, de galego, portugués, brasileiro, normas sociais e norma padrón, porque estaba obsesionado con esa cuestión da normatividade. Debo dizer dúas cousas sobre iso. A primeira é que estou falando en galego, claro, porque aquí hai unha diversidade portugalega, a pesar da minha condición de profesor brasileiro, falo en galego, mas o texto o que apresento está escrito en portugués. Tem diferença nenhuma. Por iso. Levanta o microfone. Entón, vou falar, digo, de normatividade e tengo que facer dúas esclarecimentos previos. Cando falamos de norma, na Galiza tendese a interpretar, a pensar que vais a falar de ortografía, porque hai unha obsesión ortográfica, e no Brasil tendese a pensar que se vai a falar de norma padrón, de constitución de estándar e estas cousas. Claro, esas dúas cuestións fan parte da normatividade, entendida en sentido amplio. O segundo esclarecimento é que todo o que teño pensado sobre a norma nos últimos anos débese e é devedor do diálogo constante con as dúas grandes referencias sobre debate normativo no Brasil, que están aquí presentes, que son o Marcos Baño e o profesor Carlos Faraco, con quen estou facendo agora un postdoctorado sobre norma, precisamente, e o diálogo con Enrique Monteagudo, que é tamén unha referencia nese debate na Galiza, con quen teño a sorte de ter un diálogo moi estreito e con quen aprendo moito gracias a ese diálogo. E entón, dito isto, a hora de falarmos de linguas, do que falamos realmente é da constitución de comunidades lingüísticas. Non recoñecemos linguas porque recoñecemos comunidades, xente que se recoñece a si mesma como falante dunha lingua e, por tanto, como membro dunha comunidade. E o que debemos pensar en termos sociolóxicos é o que fai con que a xente, dado que os idiolectos son diversos e a variación é constante, as linguas son heteroxéneas en sí, a variación é constitutiva da linguaxe, o que fai con que a xente se recoñeza nunha determinada comunidade e non en outra, se recoñeza como membro dunha comunidade lingüística. O historiador inglés Peter Burke, nun libro precisamente sobre linguas e comunidades, ele diz que as comunidades locais reais son complexas e caóticas precisamente porque existen en medio a múltiples interaccións sociais. En tanto que as comunidades imaginadas, son un produto de imaginación, elas teñen fronteiras claras e precisas. A profesora Rosario Álvarez falaba agora precisamente da influencia da fronteira política entre Galicia e Portugal e de como iso se transforma nun elemento divisor fundamental para recoñecer linguas, porque efectivamente a comunidade imaginada por excelencia na modernidade é o Estado Nacional, que pode efectivamente propor un modelo de lingua, crear unha comunidade en que as persoas se recoñezan porque acaban criando unha certa lealdade lingüística en relación a unha norma. Mas é un proceso moi recente. A comunidade imaginada, o Estado Nacional, criado desde o final do século XVIII e, sobre todo, no século XIX e XX. Pensa
historia lingüística, ¿no? Que no caso das linguas románicas da Península Ibérica comeza no século X, ¿no? No mínimo, século IX, estamos falando de 2 séculos ben recuados, ¿no? Ben perto do noso tempo. E Burke, que é un historiador, non é un lingüista, ele fala precisamente de como as linguas son elementos fundamentais na formación de comunidades, ao mesmo tempo que elas son, en canto ideadas como linguas, ¿no? Produto desa mesma formación de comunidades, desas comunidades formadas. Há unha certa circularidade nese proceso histórico, ¿no? As tentativas de crear comunidades impondo unha lingua ou unha variedade lingüística en particular teñen importantes consecuencias, mesmo cando non sempre sexan pretendidas polos seus idealizadores. Desa maneira, precisamos analizar o papel das linguas non apenas como expresións ou reflexos dun sentido de cohesión comunitaria, senón tamén como un dos recursos por medio dos quais as comunidades son construídas e reconstruídas. Esta última parte tal vez é a máis novidosa nun evento, ¿no?, de carácter lingüístico. A idea de que as linguas non son apenas unha consecuencia da constitución de comunidades, como que son un recurso para constituir comunidades, ¿no? Son un recurso, son por tanto algo construído xunto con as comunidades para que as comunidades se recoñezan nelas. Iso, en fin, inclúe, insere, ¿no?, na cuestión a dimensión política precisamente da lingua, ¿no? A lingua como un instrumento político, neste caso para a construción de comunidades. E non é posible, claro, facer unha historia das linguas, ¿no?, sen levar en consideración precisamente esa dimensión política, ¿no?, do proceso histórico. En fin, para a lingüística histórica, por tanto, é fundamental tentar entender como se constituen as comunidades. Pensando no proceso histórico da Constitución, né, do que hoxe coñecemos como unha lingua galega, habería que, en fin, hai basicamente 2 momentos que son 2 momentos fundamentais nese proceso de constitución de comunidades lingüísticas. Un é o século XVI e outro é o século XIX. Eu coloquei aí, non sei se dá para ver, medio aguado, un tren, unha locomotora, para decir que o galego perdeu o tren. Perdeu 2 trens, ¿no? O galego perdeu 2 trens nese proceso histórico, e iso é algo que nos constitúe como comunidade lingüística, ¿no?, con características históricas concretas. Falo das falas galegas para non me meter en cuestións de lingua, ¿no? As falas galegas, as variedades lingüísticas faladas na Galiza, formadas a partir do latín falado en contacto con as linguas prerromanas, no noroeste da Península Ibérica, procesos de contacto lingüístico que están presentes en todas as conformacións de espazos lingüísticos. Perderon o tren histórico da gramatización no século XVI. Isto é, o tren da constitución, da elaboración de instrumentos lingüísticos como recursos para constituir comunidades. No século XVI é o momento da elaboración dos instrumentos gramaticais, ¿no?, das grandes linguas europeas, das grandes e de algunhas pequenas tamén, de linguas con estado e de algunhas linguas en estado, mas en fin, esos instrumentos gramaticais, a gramática e o diccionario, son instrumentos ao servizo de poderes políticos do momento, precisamente para construir esa idea de comunidade. O galego perdeu ese tren no século XVI, é un tren que agarrou o portugués, ¿no? Ese tren foi, circulou só territorio portugués, pero non en territorio galego. Vexan, en fin, a dificultade, a precariedade da constitución histórica dunha comunidade lingüística galega. O segundo tren histórico, en fin, digamos que entramos nel agarrados como aquela xente que entra no bondiño, sen pagar. Entramos medio que agarrados nese tren cando xa estaba andando, no século XIX, collémoslo por pouco, chegamos en condicións históricas precarias e un estado asociado a ese momento que é o século XIX, que é un momento de constitución das linguas nacionais. Digo que o galego chegou por pouco porque chegou con grupos de políticos, claro, de militantes, ¿no?, de entusiastas pola lingua galega, intelectuais, que propuñan, na realidad, un modelo alternativo ao nacionalista español, ¿no?,
E aí, claro, a defensa da lingua é unha defensa política, non? E está unida a un sentimento identitario particular e a reivindicación de cidadanía por parte dos falantes de galego, non? A idea de que os falantes de galego podían ser cidadáns, non? Se necesidade de abandonar a súa propia lingua. Isto tenían que mudarse ao español para poder ser cidadáns da España, que é o que exixía o Estado Nacional Español, é o que exixen os Estados nacionais, non? Que a xente abandone a súa lingua, acontecen todas as situacións de minorización, para formar parte do Estado Nacional. En fin, o castellano, por tanto, é lingua de poder na Galiza, sobre todo desde o século XV, progresivamente, lingua só do poder, progresivamente vai sendo lingua das elites económicas e políticas, e, no entanto, a pesar de todo iso, pues, até o inicio do século XX, máis do 80% da poboación era monolingüe en galego, non? A perda de falantes de galego é moito máis intensa, precipítase, claro, a partir da segunda metade do século XX por motivos varios, políticos, bueno, básicamente políticos, claro, porque este tipo de cosas. Despois, en fin, o conflito lingüístico se agudiza iso durante o século XIX, coa construción do Estado Nacional Español, na segunda metade dese século, no inicio do século XX, en fin, a defensa do galego está asociado xa a un proxecto nacional alternativo, a unha outra comunidade imaginada que busca o seu encaixe político dentro do Estado español, e aí hai diversas posicións políticas, claro, en torno disso, desde a independencia até o federalismo, pasando por outro tipo de solución política, ¿no? para esa comunidade que xa se recoñece. Posiblemente na origen da lingua portuguesa, ¿no? A declaración de Duarte Núñez de León, sexa a primeira e a máis explícita, ¿no? Declaración dese proceso político. O profesor Monteagudo fala da primeira declaración de independencia do portugués en relación ao galego, ¿no? Que a partir deste momento pasa a ser desconsiderado polos gramáticos portugueses, precisamente para negar esa orixe rústica, ¿no? Por dunha variedade lingüística que neste momento fica no dominio político, ¿no? Dunha outra lingua que aliás é rival, ¿no? E ameaza tamén neste momento histórico para Portugal, que é o castellano, ¿no? Entón, en fin, dicía Duarte Núñez de León, as quais ambas, as linguas da Galicia e Portugal, eran antigamente case unha mesma, nas palabras, nos diptongos e pronunciación que as outras partes de España non ten. Unha declaración, en fin, de unidade lingüística, ser case unha mesma, en fin, porque atendía tamén a variación lingüística, claro. E depois, engade, da cal lingua galega, a portuguesa se avantaxou tanto na copia como na elegancia dela vemos. A copia ten a ver con abundancia de termos, coa abundancia de termos e coa capacidade discursiva do portugués, que está moi asociada á expresión escrita, claro, ao feito de ser unha lingua dunha corte real e ter, por tanto, conquistado determinados xéneros discursivos moi relacionados coa escrita e coa formalidade. E daí a elegancia, claro. O que se causou por en Portugal haber reis e corte, que oficina onde os vocábulos se forxan e pulen e onde emanan para os outros homens, o que nunca houve en Galiza. En fin, é unha declaración explícita do carácter político da lingua, en fin, como algo feito efectivamente asociado ao poder político. O mesmo que dicía Nebrija, o primeiro gramático da lingua castellana, cando dicía que sempre a lingua foi compañera do imperio. Imperio, habría que entendelo aí en sentido etimolóxico, imperio como poder soberano, propiamente, compañero dun poder soberano, que non, en fin, a lingua dos que non teñen poder soberano, dos que non están próximos ao poder soberano, nen lingua é, son linguaxares, falares, ou se serían patuás, dialecto, etc. E Felipe, precisamente falando desa orixe da lingua portuguesa, acrecenta o Duarte Núñez de León. E así se foran ordenando ambas as linguas, está falando, depois comeza a falar da minimice do portugués, que coincide, é unha referencia intertextual, parece, a introducción de Nebrija, que fala da niñez do español en tempos de Alfonso X.
fala de cando a lingua vai se constituindo como lingua mesmo, de verdade, asociada a un Estado. E aí xa fai o paralelismo entre o portugués e o castellano. Así se foron ordenando ambas as linguas, portugués e castellano, até a policia en que agora está. E ese termo policia é moi interesante porque é un sentido aquí que se perdeu en portugués e en español. O sea, a policia, como en español a policía, son as forzas de seguridade do Estado, as forzas represivas a través das quais o Estado exerce a violencia legítima. Pero neste momento, policia posiblemente se refere a ter o mesmo sentido que a policy do inglés, que fai unha diferencia, o inglés ainda existe unha diferencia entre policy e politics, entre como dúas dimensións da política. Unha sería a política da xestión, a xestión política, que é isto, a policy, e outra sería a política nun sentido máis amplo. En fin, a hora de distinguir linguas, eu vou acelerar un pouco, porque senón a última parte non a vou, porque xa foi moito máis moito mellor exposta como moito máis delante pola profesora Rosario. Vou deixar aquí no de distinguir linguas. A hora de distinguir linguas, John Joseph, que é un lingüista escocés, en 1982 citaba precisamente nun libro sobre lingua, dialecto e silecto, que se chama o texto, un artigo. Ele citaba o caso español e portugués para discutir esa relación entre lingua e dialecto, e puño o galego como contraexemplo en ese texto do ano 82. El partía da distinción de Hans Kloss entre linguas Abstam e linguas Ausbau. Nesa distinción clásica, as linguas Abstam son aquelas que se recoñecen como linguas en sí, pola súa distancia estructural intrínseca. Ninguén dubida que o xaponés é unha lingua diferente do portugués, porque estructuralmente son moi distantes en todas as ordes, e aí non hai ninguna dúbida. As linguas Ausbau serían aquelas en que o proceso de elaboración, o desenvolvemento normativo e as funcións de prestixio é o que nos permite diferenciar unhas linguas das outras. Entre todas as linguas románicas, o que hai son basicamente procesos de Ausbau, máis ou menos intensos, de elaboración para distinguir linguas. Mas, en fin, Joseph establecía 3 criterios para identificar linguas, un estructural, un funcional e un sociopolítico, indo para alén desa dicotomía radical entre Abstam e Ausbau. O criterio estructural, claro, só serve en algúns pouquinhos casos, e mesmo así tampouco nos serviría moito para identificar linguas, porque ele di que para que sexa unha lingua sexa recoñecida como tal é preciso recoñecer certa homoxeneidade, un certo máximo a lingua, a fronteira lingüística establecida idealmente debe considerar a existencia dun máximo de homoxeneidade e un mínimo de diversidade. E claro, ese máximo de homoxeneidade e ese mínimo de diversidade só se constitúe a través dun proceso político de padronización. Nen o euskera, que é unha lingua estructuralmente distante de todas as outras, porque é unha lingua isolada, tería consideración de lingua se non houvese un certo proceso normativo tamén, e de constitución dunha comunidade. Senón non pasaría de ser considerado un conxunto de falas, de dialectos, que non teñen unha unidade en sí. De maneira que, ao final, o criterio estructural é fraco en calquera caso. Ele fala tamén dese criterio funcional, que é propiamente da padronización, cando a lingua pasa a ser vehículo de intracomunicación por unha unidade social extensa, e aí está a cuestión das comunidades, pensar que unidade social extensa é esa, e de intercomunicación con outras unidades. A ideoloxización do dialecto como símbolo de nacionalismo, en fin, todo aquilo que está asociado á construcción de linguas nacionais. O uso como medio dos avanzos culturais, a codificación e a estandarización en sí, a padronización, e o uso actual na escrita e publicacións. E por último, o criterio sociopolítico, que é o da unidade de lealdade, que é dialéctico, claro, con o anterior, co funcional, porque a unidade de esa lealdade en relación á lingua, ese recoñecimento da xente en relación á lingua, é tamén unha construcción histórica.
En fin, na realidade todo o proceso de identificación de linguas permite cuestionar desde o punto de vista esa separación ideal entre o plano sistémico estructural e o funcional sociopolítico. En cualquier caso, a norma está efectivamente no medio, como o proceso normativo está no medio, na intersección entre esas dúas consideracións, e hai unha certa circularidade. Canto maior é a unidade de lealdade, cuanto maior son as funcións asociadas a unha norma, acaba sendo maior até a distancia estructural. Hai unha certa circularidade niso. E precisamente, en fin, tomei unha cita aquí de Joseph, porque falando desa cuestión do español e do portugués, é un falante de lingua inglesa, e ve o castellano e o portugués como linguas próximas, moi próximas. Históricamente, en fin, até moitos gramáticos, sobre todo castellanos, cuestionaban a independencia do portugués. E digo, o portugués é unha lingua distinta do español porque a súa correspondente unidade de lealdade define unha nación cun longo estatus, unha longa historia de estatus soberano. Isto é unha lingua porque Portugal é unha nación, e é unha nación histórica que ten, en fin, e antes de ser unha nación moderna foi un reino, con a unidade de lealdade evidente. E pon entre paréntesis que o estatus do portugués é máis un facto sociopolítico do que estrutural é indicado pola posición do galego, lingüísticamente máis próximo ao portugués do que ao español, máis falado na nación de España e, por tanto, con un dialecto español. No ano 82, aquí hai un desconhecimento de Joseph da realidade política do galego no ano 82, onde o galego xa era lingua oficial na Galiza, políticamente. Mas enténdese o argumento, a falta de unidade política que o que ocasiona esa unidade de lealdade permite cuestionar a lingüicidade, digamos, daquelas falas. En fin, sen ser bairrista, e tentando pasar por riba da miña propia lealdade lingüística a hora de abordar o asunto, é necesario considerar, claro, que desde os anos 80 houve un esforzo enorme por parte da Galiza, non só para justificar a independencia do galego en relación ao español, sino tamén en relación ao portugués. E aí a lingüística descriptiva, a lingüística formal, a lingüística cultural, cumpriu un papel fundamental nese proceso de constitución moderna do galego como lingua, de recoñecimento do galego como lingua, e que acompañou, obviamente, un proceso social e político máis amplo de lealdade dos galegos coa propia lingua, isto é, o recoñecimento entre os galegos de que o que nos falamos é unha lingua e que é diferente do español e que é diferente do portugués, porque recoñecemos as diferenzas, iso está na base dese traballo descriptivo, e, obviamente, as circunstancias políticas, o feito de que o galego ter sido reconhecido como lingua cando se inaugura o Estado das Autonomías na España, no posfranquismo, en fin, como consecuencia tamén dun proceso político de reivindicación máis extenso desde o século XIX, cando entramos nese tren da lingua nacional agarrados no estribo. En fin, creo que vou acabar con isto, porque xa son horas. Cando Joseph fala precisamente destes procesos históricos, e é moi interesante, el di que no repertorio dun mesmo falante, ele parte da visión do idiolecto, da lingua dos falantes. Cada falante ten un repertorio lingüístico amplio. De todas as variantes que utilizamos en variación, algunhas constituen o noso están no centro, digamos, das nosas prácticas lingüísticas, son variantes focais no recoñecimento do que nos falamos, e outras son como periféricas. Cando se encontran falantes que teñen as mesmas variantes focais, que forman parte da lingua primeira e de uso máis habitual, que funcionan un pouco como estereotipos ou estereotipos da comunidade, cando se recoñecen aí identifican unha variedade lingüística, e algunhas variedades lingüísticas por procesos sociais complexos son elevados á categoría de sinécdoque, isto é, a sinécdoque é unha figura de linguaxe que consiste en representar a parte polo todo.
esa parte acaba representando a lingua de maneira xeral. E, en fin, el fai un esquema lindo dos que eu sempre quixen facer, porque é até tridimensional, consegue ven como de todas as variedades, os dialectos, de repente hai un que se eleva, o dialecto se eleva, e depois non só se eleva, sino que además se sobrepón aos outros, e aquela variedade pasa a ser a lingua. Podemos pensar, claro, en termos históricos, é obvio que a variedade, o dialecto sinegdo que máis meridional do portugués, situado en Lisboa, se elevou e acabou representando a lingua portuguesa en Portugal. E no momento en que esa variedade pasa a representar as outras, a lingua de maneira xeral, todo o resto vira dialecto. E aí, en fin, aquelas características do norte, de que falaba a profesora Rosario Álvarez, pasan a ser dialectos, simplemente non son identificados como a lingua portuguesa. Aquelas características non son constitutivas desa idea de lingua portuguesa. No Brasil pasa o mesmo, por exemplo, coa variedade do sudeste. A variedade, o dialecto do sudeste acaba sendo un pouco así do que identificamos como portugués brasileiro. Hoxe, por exemplo, dicer en portugués chía ou gia non é considerado dialectal. O dialectal é dicer tía, o que non acontece en Portugal, onde tía non é dialectal. No Brasil é dialectal, identifica as falas do Nordeste, por exemplo, onde non hai unha fricativización da dental. Podes pasar que se acabou con isto. Entón, eu penso que o desafío, entendendo estes procesos históricos, o desafío para a lingüística histórica e para a sociolingüística é tentar entender o proceso social por medio do cal se eleva e se sobrepón ese dialecto sinécdoque. Porque debemos entender que a constitución dese dialecto sinécdoque que acaba representando a lingua é un proceso histórico que se dá, que funciona de maneiras diferentes en cada momento histórico. Hoxe temos bastante claro como se dá. Por exemplo, que a variedade do sudeste representa o portugués brasileiro, pois ten moito a ver con que a grande media, as grandes redes de televisión, as grandes referencias, as grandes editoras están situadas no sudeste e dentro dun Estado nacional. En fin, hoxe sabemos como funciona. Agora, como funcionaba iso no século XVI? En que medida a variedade de cortesá, aquilo que dicía Duarte Núñez de León, que as palabras eran forxadas na corte e depois manaban para os outros homens, é bastante ilusorio na realidade. Manaban para que homens? No século XVI a maior parte da población non tiña a menor idea de como falaba a corte real. Ni a corte real se interesaba que se soubese como eles falaban. Era máis unha cuestión de distinción, distinción no sentido da elegancia. Entón, é preciso entender en cada momento histórico como se dá ese proceso social de constitución dun dialecto sinécdoque. E para iso, en fin, é necesario entender, e aí sai o foco, digamos, do meu interese de pesquisa, entender como son as dinámicas normativas en cada momento histórico. O que eu chamo de dinámica normativa é precisamente a interacción entre a constitución de normas sociais que permiten recoñecer comunidades, normas sociais que son normas prácticas, que nos fan recoñecer quen fala como nós, quen é un dos nosos, quen forma parte da nosa comunidade e quen non. E esos son procesos sociais que se dan en todas as sociedades, e se dan nas comunidades locais, reais, esas que son complexas e caóticas, como dicía Peter Cook, e danse, en fin, en comunidades tamén máis amplas. E entender como se dá iso, por iso fala de normatividade nun sentido amplo, e como iso interactúa ou interaxe con as normas explícitas, con os procesos políticos de construción de normas virtuais. Há unha relación tamén dialéctica entre iso. Precisamente o conflito normativo brasileiro posiblemente ten a ver, como ten explicado tantas veces o profesor Marcos Baño, con iso, con unha disonancia entre as normas sociais reais, as normas sociais de prestixio, e a norma explícita, constituída, aquela que se insere nunha tradición padronizadora e que realmente delimita a lingua con moita maior precisión, porque todo o mundo se recoñece. E vexan que aquilo que Joseph consideraba fundamental no proceso de distinción de linguas
que era a unidade de lealdade. Esa lealdade se dá sobre todo en relación a esa norma explícita, porque esa norma explícita é máis ou menos recoñecible, está ali en instrumentos gramaticais, é ensinada nas escolas, en fin, iso fai con que o recoñecimento con isto acaba, de linguas e comunidades sexa algo extremamente complexo, ¿no? Porque esa unidade, esa lealdade, ¿no? En relación á lingua, en relación á norma, é algo construído socialmente, é algo mutable, ¿no? Podese construir unha lealdade en relación a unha norma e un proceso histórico pode levar a unha lealdade en relación a outra norma, ¿no? En fin, iso, eu penso que a noción de pluricentrismo hoxe, ¿no? De linguas pluricéntricas obríganos a pensar como se dá esa interacción entre as normas sociais prácticas e as normas explícitas de construcción de norma, entendendo que iso é un proceso que nunca se detén e que é un proceso sempre polémico e, por tanto, e dai a súa dimensión política, porque pode haber diferentes, sin dúbida, diferentes sentimentos de lealdade, ¿no? Ou diferentes momentos de construcción identitaria, ¿no? Relacionados a lingua. E iso era todo o que teña para dicir. Obrigado.